Bo, bonito e barato, dende o día 7 a xente vai buscando a triple B nestas rebaixas de inverno, onde o que máis se compra ano tras ano é roupa e calzado. Pois jerseis ou abrigos, cousas de inverno. Pois compro restos desto do que foi a temporada de outono e de inverno, e se eu topo tamén algo de verán do ano pasado, pois tamén para o próximo verán. E pese a que hai descontos, a xente na rúa parece que non está moi satisfeita cos saldos das tendas. Bueno, máis ou menos. Ainda non está moito de rebaixe, pero bueno. Bueno, como sempre hai de todo, engaños e non engaños. No. Estamos moi decepcionados con os descuentos. Porque pouquiña cousa. Pouca cousa, sí, moi pouca cousa. E descontos pequenos. Bueno, hai de todo, hai cousas que están pola metade, hai menos, pero bueno, tamén hai cousas que a mellor 2 euros ou 3. Tampouco é demasiado todavía. Pois hai de todo, pero xa non hai moito onde escoller porque non quedan tallas. Hai moita selección, pero xa non quedan tallas. Son moitos os que levan as súas compras planificadas e outros que non, que van a ver o que pican. Todo organizado. Nós para o bebé que vai nacer, estivemos esperando as rebaixas e todo estaba organizado. Todo organizado. Sí, nada foi sorpresa. No, un ollo a ver o que topamos. No, yo la verdad es que estoy buscando cosas que necesito, ¿eh? Me compré unos playeros y blusas, pero cosas que necesito en este momento, tampoco es que vaya a comprar por comprar de más. No, para nada, o que surga. Si surge algo que vale a pena, pois o collemos, senón non. No, vas mirar e o que che guste e está. Sí, vou buscando o que me apetece. E dende a parte dos comerciantes teñen claro que esta campaña de rebaixas é moi importante para o seu mes de xaneiro. Bueno, a importancia en todo en xeral, é dicir, a parte a mala campaña que hubo, que non hubo chuvia, só hubo frío, principalmente a xente, bueno, que prácticamente no mes de outubro, no noviembre andaba prácticamente con zapatiños de verán. A xente, de momento, está respondendo moi ben ás rebaixas de inverno. Ben, como sempre, é dicir, normalmente o mismo que o ano pasado, ben, o ambiente de maravilla, ben. Iso sí, son moitos os que realizan as súas compras online. Outros, pola contra, prefiren ir, ver e probarse a roupa antes de mercala. Sí, bueno, un pouco as dúas cousas. Así online e en tenda tamén. Ambas as dúas. Online, sí, é máis fácil e non tens que andar co ticket, que sempre perdes o ticket e esas cousas. Facemos un pouco de todo, De feito, tiñamos todo máis ou menos organizado na web primeiro, pero sempre, non sei, por probar as cousas e por pasar o rato. Mitad, depende. Hai cousas que mellor online, outras cousas que non. Ir á tenda e probala. E se vale a pena, pois a collemos. Online. A verdade é que a maioría das compras foron online. Solo 2 en tenda nada máis. Normalmente compro en tenda, pero a veces tamén online. Sí. No, yo online todavía no controlo. Entonces, no, yo además llevo una talla un poco complicada, entonces prefiero probarme yo las cosas. Teñen por diante 7 semanas de descontos, así que aproveiten estes días se teñen que realizar algunha compra.